Son Enrique Barreiro, candidato á alcaldía de Vilamartín polo PSDG-PSOE. Temos como puntos importantes a rehabilitación de casas existentes, o fomento da construción de vivendas unifamiliares respetando a idiosincrasia dos povos, a regularización da situación das vivendas con expediente, creación de solo industrial, arranxo das carreteras e camiños en mal estado. En políticas sociais, atención aos maiores que viven sós, asociación de veciños, amas de casas e outros, un parque, polo menos en cada pobo, acondicionamento de lugares de lecer nas aldeas, creación dun grupo de protección civil, convir cos veciños de cada localidade as necesidades máis urxentes, xestión do uso de transporte escolar para o desplazamento de escolas deportivas, campamentos de verán, promoción de deportes náuticos, rutas de sendeirismo, circuitos de motocross que o levamos como un punto importante para os xoves da comarca, que hai bastante inquietud por este deporte, un parque multiaventura, rutas a motor polo entorno. Que se refire a educación e cultura, a posta en funcionamento da biblioteca municipal, a promoción do uso das novas tecnoloxías, creación dun catálogo de puntos de importancia histórica, a creación dun grupo de teatro, certames literarios de fotografía, ludoteca, a limpeza dos montes que rodean os povos dos vertedoiros incontrolados, das márgenes dos ríos, a fomentar a introducción das enerxías renovables, unha senda verde que una como eixe de vertebración de Valdeorras o barco coa rúa pasando por a área do Bañadoiro, a creación dunha feira anual na que teñan representación distintas actividades empresariais e artísticas, inxertos, lousa, bodegas, arte, gastronomía, etc. Entre outras cousas tamén, o aproveitamento dos locais e instalacións do Concello para distintos usos, creación dunha sala de proxección, reunións periódicas cos empresarios da zona para o fomento do emprego.